Este é espectacular. De verdade que é algo increíble. É dicir, é un exemplo de mámoa de gran tamaño, de altura, ten máis de 30 metros de diámetro. A altura debe andar ao millor cerca co nivel de abaixo de todo, pensade que eso está recheado a veces por os restos e tal, pois pode chegar a 2 metros e pico 3, É dicir, que é unha mámoa espectacular. E o que comentaba Rafael, ten nome propio, é dicir, o do petouto dos cregos. Fixaros aí a relación, non? O petouto, cregos, rollo religioso, rollo... É dicir, o que falábamos dos nomes, non? Esta era a que eu tiña pensado para explicar a estrutura das mámoas. Porque, a ver, o cono de violación, fixaros que grande é, aquí arriba estamos nós colocados neles. O que vos falaba é o do anel perimetral ou anel peristalítico. Vedes como esa especie de muriño que vai todo por aí arredor? Notase perfectamente, non? Por aquí, sí. Así de alto. Entón, aquí podíamos falar, eu penso, do significado. Pensade, nós podemos pensar, bueno, e esta xente que vivía fai 4.000, fai 6.000 anos, para que quería facer isto? É o primeiro que podemos preguntar, non? Entón, pensade, empregar naqueles tempos un esforzo tan grande como sería carretar as grandes laxes que seguramente hai aí, esta sería excavable, preciosa, non? Esas grandes laxes, amourear toda esta terra, traer toda esta terra, é porque tiñan que darlle un significado moi grande, tiña que ter moito valor para eles. Entón, cal era o principal uso dunha mámoa? O principal uso dunha mámoa, evidentemente, era un uso funerario. Digo o principal. É dicir, unha mámoa era un enterramento. E era, case sempre, un enterramento colectivo. É dicir, un enterramento de varias persoas, ou das persoas da comunidade. É dicir, é raro que sean, cando son moi grandes, enterramentos individuais. Pero hai fases nas mámoas que si hai enterramentos individuais. Se era un enterramento colectivo, xa nos estaba dando unha señal do tipo de organización social que tiña. Posiblemente sea unha organización social bastante igualitaria. É dicir, se todos se enterran nun monumento, se os obxectos que teñen con eles, que xa falaremos noutra mámoa, eran máis ou menos relacionados coa agricultura, sin moitos obxectos de luxo, quer dicir que había unha certa igualdade. Pero isto non quere dicir que non estuveran organizados. Ten que haber igualdade, pero ten que haber unha xerarquización, porque para facer este traballo alguén ten que ir mandando. O sea, hai que organizar a xente. Por lo tanto, certa organización. Por lo tanto, uso funerario. Ben, pero é que ademais máis usos. Si pensamos que en algunhas antas no interior hai gravados e hai pinturas, si pensamos tamén que en algunhas delas hai restos de algunha fogueira que é coetánea do momento en que se cerrou o monumento, é dicir, que se fixo ao mesmo momento, por tanto, esa fogueira ten que ter algún outro significado. Nadie cerra un monumento, fai ali unha lumeira porque sí. Ten que ter algún tipo de significado. Si pensamos tamén, por exemplo, en Dombate, que se topou, e en algunha outra máis, que en algunhas, de lado do corredor, hai como unha especie de adro marcado por unhas figuriñas que son, moitas delas, vamos deixar isto, moitas delas son cantos rodados dos ríos, non? Que teñen unhas marquiñas que figuran como persoas, moi toscas e moi tal, ou algunhas de pedra, antropomorfas con forma de persoa, que se lle dá unha explicación, non? Serían os guardiáns do recinto. Quere dicir que aí tamén hubo algún tipo de rito, de culto religioso, algún tipo de ritual tuvo que haber aí. Por lo tanto, estamos engadindo funerario, pero tamén religioso. Pero é que tamén pode ter outras funcións, non? Tamén se apunta de que as mámoas podían ser algo así como marcos, como sinais de ocupación do territorio. Temos que pensar que a xente esta era do Neolítico, o sea, o fenómeno dos megalitos, das grandes pedras, está metido no Neolítico. E o Neolítico é unha etapa na que a xente empeza a ser agricultora. É dicir, aí nace a agricultura. É dicir, na época anterior, o Paleolítico, pois a xente era cazadora e recolleitora. É dicir, eles tiñan as súas armas de pedra e iban dun lado para outro, eran nómadas, e iban aproveitando os froitos que había, acabábanse aquí, iban a outro lado, iban cazando pequenos animais,
a veces grandes, pero eso de que cazaban mamús todos, eso é unha carallada. A ver, normalmente trampas e tal, pero bueno, eso é das películas, máis ben, non? E tal. E fanse agricultores. Pero claro, si ti eres agricultor, si ti levas o esforzo de sementar aí os cereais daquela, a ver, nace o sentimento de propiedade tamén. Ti levaches o esforzo, coño, este é teu, que non veñan aí os fulaniños que nos veñan a mangar a historia. Entón, ti tes que marcar o teu territorio. Entón, a Mamo tamén é unha marca de territorio. É dicir, a ver, fixarvos, unifica vivos e mortos. Os mortos son os nosos antepasados que están aí, que permanecen, non? Pero tamén é unha señal de que isto é noso. Aquí é a comunidade tal e cual. Eran grupos, familias extensas e cousas desse tipo. Hai outras teorías tamén que os ligan aos camiños, é dicir, aos grandes camiños da antigüedade. De feito, xa a principios do século pasado, un aficionado, investigador, Maciñeira, na zona do norte de Galicia, pois el fixo localización de Mamos e mirou que seguían os grandes camiños antigos. E iso que se tomou un pouquiño de coña, agora hai novos estudios que tamén en certas zonas están mirando que está cercándose aos grandes camiños. Claro, aí hai un problema, dentro do punto de vista científico hai un problema, claro, porque os grandes camiños da hora, os camiños antigos da hora medievais coinciden cos camiños que había no Neolítico? Posiblemente sí, porque o camiño era sempre buscar a zona máis fácil de ir dun lugar a outro, non? Entón, esa é unha cousa. En canto a estes fenómenos megalíticos, comentábamos antes con alguén, son propios solo de aquí, hainos noutros lugares, ou tal. A ver, os grandes monumentos megalíticos deste tipo, por exemplo, que nós coñecemos son da zona atlántica, hai moitísimos, toda a Europa atlántica, pero tamén os hai en todos os lugares do mundo. Entón, aí temos dúas grandes tesis, o que dicíamos antes, o da arqueoloxía é así un mundo. Entón, hai as tesis difusionistas, quer decir, hai xente que di, vamos a ver, Neolítico, empeza a agricultura, a xente está, e gandería, a xente está mellor alimentada, ten máis fillos, hai un aumento de poboación. E iso é certo, hai un aumento de poboación. A agricultura, sabedes que aparece por primeira vez na zona do que chamamos o creciente fértil, na zona da hora, onde agora está Irak, toda esa zona. Hai un exceso de poboación e hai comunidades que migran, que buscan recursos noutros lados. E claro, eso estamos falando a miles de anos. Entón veñen todos del este a oeste. Eso é certo tamén, as grandes migracións son del este a oeste. E chegan ao Finisterre, chegan ao Atlántico, xa non poden avanzar máis, pero marcan as señales da conquista do territorio. Os grandes monumentos, Stonehenge, as Mamoas, os Menhires, Pedrafitas, todo isto está relacionado, son todos da mesma época. Ben, esa é unha teoría. Hai outra teoría que defende que hai focos en distintos lugares. Quer dicir, que a xente busca ou dá solucións aos seus problemas de acordo coas necesidades moi semellantes en distintas zonas. E comentábamos, hai Mamoas iguales que estas en Corea. Entendedes? Quer dicir que e en moitos outros sitios. E, por exemplo, Mamoas, non este tipoloxía de Mamoa, pero o que chamaríamos Anta, na zona de Extremadura, é unha zona riquísima, a zona do Alentexo portugués, é dicir, que hai... Agora sí, hai un grupo que chamamos o grupo noroccidental, tanto de arte megalítico como tal, que sería do Mondego para arriba, a zona asturiana, toda esta zona, que ten unhas características bastante semellantes, non? Non sei se me queda algunha cousa máis en canto a orixe e significado. Salvo que querades preguntar algunha historia, pero eu creo que tal. Así falamos do outro tema, do outro lado, se non solapámonos, é aburrido, non? Non, aburrido non se aburrido.